Pois de novo estamos con todos vostedes. Lle damos a boa noite e a benvida a Balbino González como portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Porto do Son. Moi boa noite, benvido, señor González. Pois boa noite e grazas polo convite. Nada, é un placer, encantado, e ademais, bueno, nesta, dende que retomamos este programa despois dos problemas que nos truxo a pandemia, é a primeira vez que nos vemos e que ven por aquí. Como foi? Que valoración facemos dos resultados das eleccións de fai un ano? Pois xa de un ano e medio, sí, podríamos decir, non? Correcto, sí. Correcto. Pois quedounos un sabor agridulce porque o resultado non foi malo, subimos como 400 votos, adquirimos un concelleiro máis, pero realmente hai que ser sincero, a pretensión era cadar a alcaldía, non? Non se pudo conseguir, aí estamos todavía peleando, loitando, e bueno, tomando nota o recado que nos mandaron os veciños nas eleccións, aínda que xa digo, contento por un lado, pero polo outro realmente podíamos haber redondeado as pretensións, non? Refrescamos os datos á audiencia. Porto do Son, 9.150 veciños, habitantes reconocidos no INE. Partido Popular, 7 concelleiros, con o alcalde Luís Soujo. BNG, 4 concelleiros. Partido Socialista, 2 concelleiros ao frente con Jorge Romero. Bueno, están 6, 7, vale? 6, 7, co cal só lle sobra un concelleiro ao Partido Popular. Cal sería a foto do Concello? Situación económica, como define? Pois, para resumilo así nunha frase, eu diría que o Concello de Porto do Son, en canto á xestión municipal, tópase nunha vía morta. Nunha vía morta, que eu noto falta de proxecto, e realmente as iniciativas que se toman están, pois, son iniciativas que están nun bucle que non nos levan a ningures, ou sea, vemos que Porto do Son non avanza, é un concello que está quedando atrás en canto a economía, comercio, en fin, a todas as prestacións sociais e todo este tipo de cousas, non? O goberno municipal enredouse durante moito tempo nunha bucle, como digo, de querer facer un proxecto, pero derribando outro. Eso non nos leva a ningún lado. Luís Soujo, hai 5 anos, tiña a teima de tirar a casa do Concello, porque parece ser que era un mamotreto, non lle valía, mercou unha casa para este fin, quería mercar outra, non o conseguiu, porque vivía unha familiaría, non lle vendía a propiedade. Pero hoxe reparouse esa casa do Concello e vemos que temos un Concello pois con unhas condicións actualizadas, confortable, con prestacións como eficiencia enerxética, este tipo de prestacións que hai hoxe cas construcións novas, non? Derribou a fachada marítima que estaba pois que estaba ben, sí que quería unha pequena remodelación nas beiras rúas da parte das terrazas dos bares, pero bueno, derrubou e fixo unha nova. Hoxe ten en riba da mesa un proxecto de derrubar un centro de saúde para facer un novo, derrubar o colexio de Portosín para facer un novo. E todo eso non nos leva a ningún lado, porque realmente nós pensamos que en canto ao centro de saúde, pois podría facer o mismo que fixo coa Casa do Concello, quer unha inversión. Fai poucos días firmaba un convenio coa Consellería de Sanidade por unha cantidade ridícula, 12.000 euros, donde aportaba pois casi 6.000 a Consellería, 6.000 o Concello. Creemos que eso non dá nin para empezar. O centro de saúde requere de unha remodelación importante, de unha reparación integral sobre a coberta e unhas fiestras que dan a parte sur do edificio, a cara sur, pois ten unhas fiestras que meten agua por todos os lados. Hubo un informe de un profesional que foi a valorar o tema e decía que ese tipo de ventanas levaba ali moito tempo e que as filtracións se facían a través da ventana e a obra, a parte de edificación, non? Entón, o que requere iso é ventanas novas, unhas fiestras novas. Non se acometen estes traballos porque está a promesa de que vai haber un centro de saúde novo.
Quería ou pretendía comprar tamén outra exactamente, pretendía, creo que facer un novo, non? Creo que ao final, non sei se porque é unha persona que hoxe di unha cousa, mañá a contraria, entonces é difícil de saber en que situación están a veces as cousas, os proxectos, non? Sí que quería mercar unha construción que quedou aí a media, xa hai moitos anos, un feísmo que temos no pueblo, e hasta hai un par de meses esa iba a ser a nova ubicación do centro de saúde. Xa non o é, xa hai outra nova ubicación que a hubo anteriormente, e anteriormente hubo outra, por eso digo que é un pouco a política municipal do goberno municipal de Portodosón, un pouco fraude, engano aos veciños, non? Porque non se serio, non se poñen enriba da mesa proxectos que realmente demande a poboación, demanda a veciñanza, nin siquiera requerimos nós de eses proxectos, non? Xa digo, o centro de saúde, cunha pequena reparación, o centro de saúde o que hai é que dotalo de medios, de servicios, como o fai pouco. Pero a situación do que está é bastante complexada, non? A situación é un edificio que data dos anos 90, que eu creo que está bastante ben, requer unha remodelación, o señor Oujo achácalle a que está moi azotado polos ventos, pero ahora resulta que o quer levar 100 metros máis cara ao norte, pero vai a seguir estar azotando dos ventos, son 100 metros o que vai correr esa edificación. O sea, son cousas que non teñen ningún sentido común, non? Fai os meses de xullo e agosto estuvemos pelexando a veciñanza, concentrándonos todos os venres ás 13 horas, para que realmente nos dotaran o centro de saúde do servicio de pediatría, que non lo retiraron, e do servicio matrona. En ese aspecto, el non colaborou ca veciñanza. Realmente o que demanda a veciñanza é medios no centro de saúde. Non vale de nada que teñamos ahora un centro de saúde de 7 pisos se dentro non hai servicios sanitarios, non? Entón, eu creo que as cousas van por aí, van por... Ademais, el, cando fala, sempre fala deste tipo de política, de que hai que rehabilitar, que hai que recondicionar, pero el non o pon en práctica. El tira un edificio para facer outro. No colexio de Portosín pasa exactamente outro tanto. Tiñamos un terreo con un uso dotacional educativo da noite á mañán, nun pleno, cambiou ese uso dotacional para o día seguinte presentarlle á Consellería pois un PEIZ, un Plan Especial de Infraestructura de Dotacións, e decir que non había terreo para uso educativo no Concello, por lo tanto, ten que abrir un expediente de expropiación a 15 veciños. Home, creemos que esas políticas non son as axeitadas. A 15 veciños que xa engañara anos antes dicíndolle que iba a colocar un semáforo na estrada 550 á altura do lugar do Mariño, que é onde viven estes veciños, que despois de 5 anos lle dixo que non se podía facer. Esas son unha serie de pequenas trampas que el vai facendo. Espero que en algún momento a veciñanza, pois, home, vai pasando factura onde as fai. No Mariño realmente non obtuvo un bo resultado, non? Nese colexio electoral non obtuvo un bo resultado, aí o BNG superou non votos. Esperemos que a xente se vaya dando conta de que hai que poñer enriba da mesa outros proxectos que nos saquen adiante, que non nos deixen descolgados, porque somos un concello que está en vía morta. Como valora os orzamentos? 12 millóns de euros. Os orzamentos, para min, son uns orzamentos que realmente reflexan unha cantidade importante de cartos. Os últimos orzamentos creo que eran 12 millóns con algo, con pouco. Pero, bueno, o Concello ten unha débeda de 3 millóns. Aínda que non entidades financeiras, non é unha débeda financiera, é unha débeda con outras administracións, como son a Diputación e a Xunta de Galicia. Entonces, eses 3 millóns, por eso falábamos antes de mercar ese edificio, pideu un préstamo ao IGUS, pideu un préstamo para mercar ese edificio e para facer outro tipo de proxectos, como é o saneamento en Mótega, urbanización en Goiáns, e pideulle 1 millón de euros últimamente a Xunta de Galicia a través do IGUS. Creo que ten que pagalo en 8 anos, inda que sin xuros, pero hai que pagalos.
como hai que pagar os da Diputación, o Concello debe 3 millóns de euros. Entón, os orzamentos pois son os que son, pero dentro xa hai unha cantidad de cartos que non son nosas, porque eu podo presumir de rico se vou ao banco e me deixa 6 millóns de euros, pero despois teño que pagalos, naturalmente non son meus. Entonces creemos que os orzamentos nunca acaban de desarrollarse por completo, as obras que se financian a través dos orzamentos sempre son un 60% do que realmente vai orzamentado. El faise eco de moitas inversións que non son do Concello, non son competencias do Concello. Eu teño escoitado decir aos medios que agora, por exemplo, nos últimos orzamentos da Xunta había unhas obras aí de unha mellora no abrigo no peirado de abrigo de Portosín, unha nave das Redeiras. Eso non son competencias do Concello, eso son competencias de Portos de Galicia, e quen realmente orzamenta eses proxectos é a Xunta, non é o Concello. Por lo tanto, faise autor de moitas festas que ocorren no pueblo, Rompetiño, como pode ser tamén a festa hortera. Realmente esas non son festas que organiza Luís Pazos, que ten unha empresa, organiza Rompetiño, e despois está Jorge Romero ca súa compañeira e a irmán da mesma, son quenes son os que organizan a festa hortera. Non é o Concello axuda con unha pequena subvención, e de agradecer naturalmente, pero bueno, que non é o alcalde. O alcalde gustalle moito a ansia de protagonismo, claro, en esa ansia de protagonismo pérdese, porque el tanto quer ser a noiva da boda como morto no entierro, e iso, pois, a veces levo a pensar que el é o que realmente saca cousas adiante, non é así, non? Señor González, facemos un poquinho máis de brevedade, se é posible, nas exposicións, para ir abordando un poquinho máis de temas. Pexón, xestión urbanística, lóxicamente licencias de obras, melloras de núcleos tradicionais. Como valora a política? Pois mire, o Pexón xa se está pensando, desde o 2018 que veu a luz, estáse pensando xa en modificar. No seu día o BNG votou en contra do Pexón. Votou en contra do Pexón, e o tempo deunos a razón, porque agora queren cambiálo, modificalo por esas modificacións que lle votaba en cara no seu día o BNG, non? Que é, pois, pouca urbanización nos núcleos rurais, moitas nos núcleos urbanos, non? Houve unhas modificacións puntuais que el fixo, pero que, bueno, que para nada favoreceron un pouco aí a unha xente que está moi vinculada a él, pero nada máis. Un Pexón que nos condenou a ser un casco histórico, tanto Portosín, o núcleo de Portosín, como o núcleo do Son. Eso imposibilítanos para urbanizar, para remodelar unha casa. Sempre é patrimonio que realmente ten a batuta hasta que realmente se elaboren uns plans especiales, uns PEPRIS. Entonces, pois, mentras eso non vexa a luz, non é o Concello quen realmente leva a batuta en isto, e os veciños condenados a ter que remodelar as súas casas con unhas condicións moi exixentes. Nada de aumento de volumen, portas de madeira, forxados de ferro fundido. Non é un casco histórico, naturalmente, porque está, por desgraza para nós, xa bastante castigado de anos anteriores. Desde a época franquista veuse rompendo esa idiosincrasia do pueblo mariñeiro, de Vila Mariñeira, e hoxe somos o que somos. Temos encanto aínda, realmente, hai que conservalo, pero non dese xeito tan fora do noso alcance, non? O sea, que sea outra xente que realmente... En canto teño que decir, se algunha perla podo botarlle a xestión do señor Ounxo, é que, bueno, non estou de acordo con el nas cifras, pero sí que se lle dou un pulo ao saneamento no Son. É un concello que está bastante saneado, ainda non que cos datos que el dá e reflexa, porque el dixo-me a min hai 5 anos nesta mesma canle, nun programa nas eleccións, decíame que tiña o 95% xa do concello saneado. Eu creo que hoxe non chega nin por moito ao 90%. O mismo casco do pueblo do Porto do Son, da Vila do Son, ten aínda colectores que verten fecales
as pedras á beira do mar. O sea, non se pode falar de un saneamento integral cando a propia vila principal do concello non ten o saneamento integral. Sí que se dou un paso adiante, e iso realmente foi unha cousa que eu sí que lle recoñezo como posición, pero que tampouco coincido cos datos que el... E a limpeza, mantenimento ou melloras de vías nas parroquias e nos lugares? Pois mira, as melloras das vías das parroquias é unha política que nos ten acostumbrado o señor Ujo, e casi sempre se fan todas 3-4 meses antes das eleccións. É o seu modus operandi, non? De repararlle ao veciño pois a pista, o bacheado, endereitarlle un muro, colocarlle a farola, en fin, son unhas políticas que realmente lle dan resultado, hasta ahora polo menos deronllo, non? Inda que a xente pois xa empeza a cambiar un pouco porque ve que outras cousas son necesarias e non as ten. Pero bueno, fai pouco, de vez en cando, temos que levantarlle a guardia e decirlle que hai que desbrozar cunetas, que hai que ter as beiras rúas decentes e tal. Fai pouco falaba co conselleiro de Medio Ambiente sobre as rúas da parroquia de Xuño, ao longo da C550 estaban, pero intransitables, non? Abastecemento de auga nas parroquias e lugares hai? O son é curioso, é un concello que só tuvo agua municipal da Vila do Son para norte, para as parroquias do norte. O Son, Nebra, Goiáns, Miñortos. En canto para as parroquias do Sur nunca tuvo do Son, xa para Baroña xa nunca tuvo agua municipal, non? Sempre foron os veciños a través de unhas traídas de agua veciñais, e hoxe creo que o Concello ten unha débeda con esta xente porque nunca lle atendeu unha necesidade básica como é o abastecemento de agua, e implica ademais que non podan desarrollarse en plenitude porque cando pides un permiso de obra ou levas ao Concello un proxecto, necesariamente tes que dispoñer de agua, non? E hoxe esas traídas están colmatadas, xa non teñen máis capacidade para dar agua, non? Entonces o Concello aí debería mostrar unha man tendida, el di que vai facer un depósito, pero desto xa pasaron, vai para 2 anos, non se ve o depósito, non se chegou a un acordo aínda cas asociacións veciñais de agua, só o Xuño ten como 29 asociacións, depois esta Queiruga, Baroña, da San Pedro. Realmente esa é unha asignatura pendiente deste goberno municipal, non? E como están as parroquias a nivel de infraestructuras deportivas? Pois mira, as parroquias non reclamábamolle non fai moito en pleno ordinario que atendera o polideportivo de Xuño, que está moi desatendido. Xuño é unha parroquia que está desatendida por completo. Ten un campo de fútbol que pertenece á demarcación de Costas, polo tanto ali moito non se pode facer, tamén hai que recoñecelo, pero sí que despois hai outras parroquias que demandan un campo de fútbol con céspede artificial. O Son, creo que hai nos orzamentos de hai 2 anos xa iba unha partida para o céspede artificial, para o campo de Preguntoiro, para o da Vila do Son, a data de hoxe non está aínda colocado. Parece ser que vai a ser eminente. Había unha axuda da Diputación de 160.000 euros e unha aportación do Concello de 30.000, pero a día de hoxe nin ten alumeado LED, nin ten céspede artificial. O polideportivo do CEIP, do Instituto, xa é sabido polas noticias fai 2 días pois que casi veu abaixo todo, viñeron as paredes, non? O polideportivo do Son requere de un cambio de cuberta. O BNG en este aspecto levábamos na campaña unha serie de propostas como podían ser recuperar o eólico de titularidade municipal, que temos un eólico que é noso de 3 megavatios de potencia, e fomentar comunidades enerxéticas, o sea, nos tellados de colexios e polideportivos podíanse colocar placas solares para que nun radio de 2,5 km a xente, os veciños que quixeran podíanse acoller a esa comunidade, que é unha comunidade que se crea con financiación dos Next Generation, por lo tanto non iba a salir cara, e realmente son as premisas e os proxectos que teñen un longo recorrido, que son proxectos de futuro, non? Recuperar ese eólico para nós era moi importante porque o señor Ujo leva como 14 anos prometéndonos un parque empresarial. Non é creíble, naturalmente. Entramos nese capítulo, dinamización económica e
desenvolvemento económico entre todo. Chan industrial, comercio tradicional, turismo. Fáganos un paquete, que nos quedan 5 minutiños e temos que acabar. 14 anos prometendo un parque empresarial, estamos sin el. É curioso, como dato anecdótico, que xa o señor Ujo foi nunha lista do Partido Popular hai 32 anos. A candidata era unha señora Concha Concepción Laviz, e xa prometía 2 parques empresariales hai 33 anos. Oxe, a data de hoxe, non temos un metro cuadrado de chan industrial por todo son. Pero estaba previsto na parroquia de Nebra, non? Está previsto, pero leva previsto durante moito tempo. Está previsto porque o Pexón recolle que ali é onde ten que ir colocado o parque empresarial. E hai algo? Saleu unha partida nos orzamentos do ano pasado para levar adiante un plan que se chama PEOSE, que é un plan estrutural de chan empresarial, pero a data de hoxe non hai nada. Non hai nada. Isto, cando se aproximen as eleccións, acelérase un pouco e parece que sí, pero bueno, que xa levamos casi 2 anos de legislatura e non se lleve nada, non? Correcto. E no turismo? No turismo nos levábamos cousas que realmente axudan a que o son fixe turismo, non? Porque o turismo do son é un turismo de media xornada. É un turismo que ven de Santiago, nas 11 da mañán, vai á praia, disfruta do día de ocio, temos uns arenais que son maravillosos, porque o son ten un potencial increíble en canto a turismo, pero ás 8 da tarde márchase ao seu domicilio a Santiago sin gastar nin un euro en café. É un turismo que realmente non resulta rentable. Non quero dicir que sea malo, pero hai que optar por outro turismo que realmente non sea máis beneficioso, non? Para iso creemos que hai que retomar un pouco o tema que levaba o BNG no seu programa, que era un centro de interpretación do Castro de Baroña. Potenciar o Castro de Baroña para nós é que realmente ningún concello da contorna, nin casi podría decir da provincia, ten un castro da importancia en canto a monumento cultural, arqueolóxico, como é o Castro de Baroña, non? Entonces, se non o potencias con un centro de interpretación, unhas visitas guiadas, unha tenda de merchandise, non hai ingresos ao respecto. Sí que paran ali como 100.000 turistas ao ano, pero o único que fan é subirse aos muros, sacar unha foto e marchar. Entón, é un turismo que realmente non nos enche o queixón. O señor Ujo non aposta por estes proxectos. Tiñamos un centro de interpretación das lagoas de Xuño San Pedro, que é un humedal pois de unha importancia grande. Creo que o inventariou hai 2 anos. Ali fixo BNG cando gobernou no ano 2010 co PSOE, pois fixo un centro de interpretación desas lagoas que ten unha importancia porque eso reclama un turismo pois de ornitoloxía, os amantes dos páxaros, das especies que ali habitan, que por ali pasan páxaros, anidan a cantidad de páxaros nesa zona, non? Pois non apostou. Eu unha vez pregunteille en pleno, el respondeume que non apostaba por ese tipo de proxectos. Pois esos son proxectos que fixan turismo. Realmente hai que reordenar de alguna maneira, foi algo que levamos a pleno e non se cumple, e os aparcamentos para autocaravanas. Hai que reordenar eso, o Concello ten que mirar de sacar un proveito de todo eso. Pois non hai ningún proxecto enriba da mesa ao respecto. Señor González, quédanos, bueno, moitísimas cousas por comentar, pero solamente un minuto, e dedicamos, se lle parece, a política social, el centro de día, centro de saúde xa falamos, asistencia a maiores, o SAF, como queira. Sí, vamos a ver, sí que en canto ao SAF teño que reconocer que se fixo un esforzo grande nestes últimos tempos, non? Porque realmente o envellecemento da poboación o requere, non? Eu son partidario que se atenda a xente nos seus domicilios e non teña que desplazarse a unha residencia. Eso realmente o bo, non? Porque sacar unha persoa maior do seu domicilio implica desorientación, incomodidade para a familia, moitas cousas, non? O centro de día é algo que eu sempre me sirveu de cabalo de batalla para debatir co señor Ujo, non? Non podemos telo privatizado. Nos vemos en concellos limítrofes como é a Serra de Outes, que é un concello casi que a mitad da poboación, e unha persoa, un usuario do centro de día, paga
300, como moito 400 euros ao mes. No son duplica ese gasto. Unha persoa que ten que pagar 800 euros no centro de día ten que ter unha pensión de 2.000 euros ou non pode ir ao centro de día. Realmente non é ese o jubilado de Portodosón, de 2.000 euros. Si tes 1.000 euros de pensión, non podes ir ao centro de día, porque vas 5 días a semana, pero o sábado, domingos festivos, a luz, a agua, o lixo, a comida, iso todo hai que pagalo, ten que salir da pensión. Por lo tanto, o centro de día en Portodosón é un luxo para a xente pensionista, non? Parece ser que está en riba da mesa o licitalo, non sei en que quedará todo isto, porque xa lle digo, hoxe din unha cousa e mañán toda a contraria. Señor González, foise o noso tempo, pero ten unha última oportunidade de decir o que vostede queira, se a de xeito breve, do que a remarcar algo do que dixo ou do que eu non lle preguntín. Sí. Bueno, pois nós realmente temos proxecto para Portodosón, como BNG. Eses proxectos puxémolos en riba da mesa cando foi da campaña electoral, visto o resultado, aínda que non foi o que nos esperábamos, sí que foi un resultado positivo, en gran parte débese pois ao proxecto, o traballo que levamos realizando durante estes anos, que é un traballo pois de estar día a día e a pé de calle cos veciños para todo o que se nos require. Ben o demostramos eses 2 meses aí a pé de calle no centro de saúde reclamando servicios sanitarios de pediatría e matrona. Entonces seguiremos nesa línea, non nos queda outra, traballar para os veciños e para acadar que a vida en Portodosén sea mellor para todos nós e adquira unha maior calidade de vida, desde logo. Don Balbino González, portavoz do BNG no Concello de Portodosón, foi un placer contar con vostede nesta edición do programa Falemos. Hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite, moitas gracias. Gracias a vostedes polo convite e por espallar un pouco a nosa opinión sobre a política municipal. Sí. Volveremos, retomaremos, quedaronnos moitas cousas no tinteiro. Sí, máis ocasións. Lóxicamente tratamos de poñer encima da mesa e que sea información para os veciños a política e a xestión municipal, porque é moi importante e afecta de maneira directa e indirecta a moitísima xente e lóxicamente pois a cobertura da nosa audiencia, vale? Un placer, insisto, moi boa noite. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos, donde estuvemos co presidente da Mancomunidade do Salnés, con David Castro. Estuvemos tamén con Juan José Rial, patrón maior de a cofradía de Ailla de Arousa, e co señor Balbino González, portavoz do BNG no Concello de Portodosón. A semana que ven máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saúdos. Gracias.